A problemática dos vertidos na Ribeiriña chegará ao Congreso da man de Sumar. O Grupo Parlamentario presentará unha pregunta sobre a orixe dos vertidos e as medidas a adoptar para erradicalos. Ademais da vía parlamentaria, Sumar tamén fará valer as súas competencias no Goberno para reunirse co secretario de Estado de Medio Ambiente e abordar o futuro da antiga nave de Adasa. A primeira é a presentación dunha pregunta ao Ministerio de Medio Ambiente para que nos explique cal é as actuacións que fixeron aquí e que medidas pensan adoptar para lanzar o problema. E imos exercer a forza que non está no Goberno para abrir unha negociación directa ca Secretaría de Estado de Medio Ambiente para tratar ambos os dous temas, os verquidos e o futuro desta ruína industrial que está aquí detrás, non? O edil de Medio Ambiente na Pobra e representante do movemento Sumar na comarca, Xosé Lois Piñeiro, insta ao Ministerio de Medio Ambiente a axilizar os estudos para determinar a orixe concreta das filtracións, posto que o Concello non ten capacidade. Sabemos que están intentando facer un estudo, queremos que chegue canto antes os resultados, unha diagnose do que está pasando exactamente, o fuel que está saindo a través das xunturas dos muros, incluso por debaixo, sabemos que está relacionado ca obra que se fixo aquí de regeneración e ca retirada dos depósitos que apareceron de la onza de oro, por lo tanto, teñen que dar ese paso, pero ágilmente e rapidamente, non? Porque cada día que pasa, pois se ponen en risco os nosos recursos, tamén o noso prestixio, non só da Pobra Camiñal, sino da Ría de Arousa como zona productora de marisco, que debe ser de primeira calidade e debe manter esa apreciación, e, por lo tanto, é o que demandamos. O Concello é incapaz de facerse cargo do que está pasando aquí. O único que podemos facer, mandamos os nosos informes, reclamar e facer o posible. Dende Sumar consideran prioritario dar solución a este grave problema medioambiental antes de que se faga efectivo o traspaso de competencias para a xestión do litoral. Esta semana concretouse a transferencia da competencia de xestión do litoral, que aínda se ten que materializar nos próximos meses, e o problema de non abordar urxentemente toda esta iniciativa é que poda haber, digamos, unha non colaboración entre administracións que faga que non se resolva. Nos damos de máxima prioridade porque creemos que é necesario facela e valoramos positivamente a xestión do litoral, pero tamén somos conscientes dunha cuestión política. As competencias en mans do Partido Popular ás veces son incompetencias e por iso é necesario darlle a máxima urxencia para solucionar un problema que afecta o ecosistema mariño, que pode afectar tamén a propia saúde e que afecta a veciñanza, e nós estamos con veciñanza da Pobra.